A Garda Civil detivo a un veciño de Rianxo como presunto autor dun delito contra a saúde pública. Foi no marco dun operativo realizado polos axentes do Instituto Armado contra o tráfico minorista e o consumo de drogas entre a mocidade. A investigación iniciouse a principios do mes de abril, tras as sospeitas da existencia dun punto de venda e consumo de sustancias estupefacientes nas proximidades do auditorio municipal. Nun primeiro momento, os axentes fixéronse cun total de 42 doses de polen de haxís, pero nun posterior rexistro realizado no propio domicilio do prendido, atoparon outras 283 doses, preparadas xa para a súa distribución. Tamén lle foron retirados varios útiles empregados para o pesado, o corte e a manipulación da droga, e uns 790 euros en metálico. O detido xa pasou a disposición xudicial no xulgado de Garda de Padrón, que decretou a adopción de medidas cautelares.